Seguimos co homenaxe e recordo a nosa gran colega, amiga, fotógrafa de Potiños, que se nos foi fai pouco tempo, pero que cada día está máis presente entre nós. O seu acercamento á natureza, ao macro que amaba, e a súa sensibilidade están presentes na súa obra, nas galerías Sango, aquí ao lado. Unha grande fotógrafa e unha gran muller. Hola, Ana. Ana presenta a vida nun mosteiro do siglo XVIII. O tesouro é a nosa igrexa, o noso templo da Veracruz, embutida en cristal, pero que, lóxicamente, leva o recordo de Carballiño por onde vai. Moitas gracias. Moitísimas gracias. E logo queremos tamén que leves dous libros. Nos somos, pequenos, realmente levamos anos facendo fotografías, pero con un colectivo como noso tan pequeno, facer o esforzo, lograr que se publiquen alguna cosa é un tema que nos enche de orgullo, non? Este é o primeiro libro que fixemos, primeiro ou segundo, creo que foi, que é Carballiño e o Ribeiro, baixo outra mirada. Por lo tanto, como en colaboración con o Centro Fotográfico, entregamos isto para que teñas presente. Moitas gracias. Nada. Ora tamén, este último que fixemos, que outro día falábamos de que estaba aquí o noso amigo Felipe, exactamente, pero realmente é un traballo tamén que desde Potiños levonos moito tempo e moito traballo e moita conquerir, que se puxeran de acordo moita xente, a nos gustounos moito e é un recordo imborrable das xentes do Carballiño. Eu tamén son dos que cultivo a fotografía de libro, que é importante, de iso falaremos despois. Ben, entón aí, dous apartados en esta relación. Un, este libro, Rostros do País, que igual conocedes, que é unha exposición que estuvo na Cidade da Cultura. Logo, como vou presentar, logo explico de que vai este proxecto. Este para que tenes na nosa biblioteca. Ten un texto interesantísimo de Ramón Villares, profesor que foi meu, profesor de Historia, en aquel momento era presidente do Consello de Cultura Galega. E logo, como decía Umbral, eu tamén venía a falar do meu libro. Do meu libro non, pero venía a falar tamén dun concurso. O concurso de fotografía Luís Casado, que conoceredes da Deputación da Coruña, vos animo a que vos presentedes. Estes son algúns dos, non todos, claro, pero algúns dos catálogos que se fixeron co concurso. Algúns máis interesante que outro. Do concurso para que tenas tamén a vosa biblioteca. Ahora, iba a facer a presentación, xa habíamos pactado con Felipe Senén López facer a presentación porque é amigo persoal del e é amigo persoal de Carballiño, noso de todos, un home con unha trayectoria non só cultural, sino sobre todo carballinesa moi importante, pero por motivos de viaxes xa programados, pois foi imposible. De todas formas, mandou un texto para ler aquí, que eu estuve en 4 ou 5 días, ou 6, ensayando, porque é moi rebuscado o seu galego, pero ten unha amiga de Xurxo, amigo de Felipe, que é Soledad Peralta, que é unha escritora, artista, vai ler as palabras de Felipe tamén para nós. Presidente, autoridades, donas e señores. Teño a oportunidade e o honor de participar neste acto de louvanza ao amigo Xurxo Lobato para leer o escrito que lle dedica o académico de Belas Artes don Felipe Senén. Esta lectura permíteme sumarme ao merecido homenaxe e expresar a máis o meu aprecio e a admiración grandiosa e universal á obra de Xurxo, na que eu sempre podo entender a súa personal mirada, que é capaz de contar unha historia en cada instante. Parabéns, sinceros parabéns tamén. É importante a personalidade que é Rosario. Presencia a súa beira. Felipe Senén escribe: Ben querido amigo Xurxo Lobato, meus, vos, mellor que ninguén sabedes como seguimos a ser os do Carballiño, sempre na feira, nos camiños da vida. Así que, a estas horas e por vellos compromisos, tocoume de facer de Cicerone en Múnich. Sinto ben, pois, non poder estar con vos en directo, contando canto de común coa nosa tribu, que diría o poeta Manuel María, ten Xurxo Lobato. Historiador, formado nesa Compostela que vencella tantas tradicións galegas
e moitas carballinesas. Xurxo Lobato, quen como a poucos entendeu o fondo do valor documental que ten para a historia a fotografía, para saber onde e cando estar e como fotografar, para ser un mestre da cámara que sempre leva en ristre e disposta ante calquera instantánea. Dende a topografía dun rostro, debuxada de penas e edicias, de olladas de huello que refliten querenzas, odios, noxos, na política, nos deportes, nas artes, nas festas e romarías, o estado de cuestión desa nosa e máis súa Galicia. Lobato é mestre, é referente mundial do fotoxornalismo, sempre a pé da obra, quen ben sabe tamén o que significa o carballiño, máis alá do pulpo, das cañas, dos viños do Ribeiro, das augas dos balnearios, dos Quirogas e a Pardoazán ou da Veracruz. Terra esta de grandes fotógrafos, a máis diso de xente pioneira na industria e difusión do cine, como foi Isá Fraga, de grandes arquitectos, pese tamén a súa paradóxica historia de feitas e desfeitas. Terra de grandes emprendedores, empresarios repartidos polo mundo, de meu valedor, o historiador da arte Chamoso Lamas, como mesmo tamén foi de Cristina García Rodero, ao que descubrila aquel e distinguila en Madrid, e aínda sendo moza, a beca de Juan Mars. Como a tantos outros grandes creadores, ben sabe Xurxo Lobato que a palabra carballiño abre as portas en tempo e forma xeitada. E vela aquí hoxe a demostración. Ao fin e ao cabo, Xurxo Lobato, aínda que sendo coruñés de Monelos, que iso son palabras maiores, discípulo da poeta Luz Pozo, colega de Manuel Rivas, do Crego Xestoso e doutros minúsculos Cotafío, Bravús, con tertulia, ou mellor dito, con cátedra na taberna dos Belés, entre cuncas, ración de callos, música, aturuxos e a lembrada Rosalía Mera por medio. É oriundo do Bierzo, por parte paterna, e iso xa asenta cátedra e irmandade como ser de Ourense. Lobato sigue a saga dos grandes creadores da imaxe, recoñecido, premiado, é un carballiño sempre ben atento ao acontecer, sabe celebrar o que as administracións saben ou deberían. Recoñece e celebra os referentes, agora baixo o amparo dun colectivo que leva o nome dun querido fotógrafo, o de Alonso, para nós o Cotiños, aquel traballador co seu mandil de drill e boina estilo Montparnasse, de feira en feira, de acontecemento en acontecemento, cargando a cámara, o telón de fondo pintado con paisaxe pacega, quizás encargado no taller de Díaz Balín, o artista galego asesinado que tiña como empresario ao noso Isá Fraga, o padriño de seu fillo, o gran Isá Díaz Pando. Xa vedes, tiramos do fío do carballiño e sae do labirinto a historia do universo inteiro. E iso que xa non nos remitimos a México, Panamá ou mesmo a Australia ou ao Xapón. Así que, meus amigos, querido Xurxo, querida Rosario Sarmiento, a súa compañeira e sombra, a que está entre as grandes críticas e xestoras da arte galega, non podedes estar entre mellor xente, o mellor sitio, e coido que xa sabiredes a onde viñes. E este noso, e meu carballiño, sempre de ida e de volta, de casa e panteón, onde asentamos cátedra niso de recibir e agasallar a quen sabe e sirve. Para todos, os máis forte e nostálgica aperta, parabéns, Felipe Senén. Bueno, ante todo, agradecerse aos amigos de Potiños que me fan este homenaxe, me deu a oportunidade por falar aquí un carballiño e sobre todo vir a probar o punto, ¿no? Que sempre é importante. Recordarles aos amigos ten unha encomenda do amigo Felipe Serén que di que a partir de hoxe ten que empezar unha campaña no carballiño en que Felipe Serén ten que ser fillo predilecto do carballiño. O sea que iso é a encomenda que vos fai. Por lo tanto, xa sabedes. Xa sabedes. Ben. Animar tamén aos
amigos de Potiños a que sigades adiante con este festival de Larenteiro. Sei que é un esforzo forte para vos, non sodes profesores de fotografía, sodes amigos da fotografía, non está máis que aficionados, entón por iso hai que dar ánimos. Agradecer a presencia de Elvira Carregado, secretaria do Colexio de Arquitectos de Galicia, que fai o esforzo de vir aquí, a presencia do meu amigo Luís, que a única oportunidade que temos de vernos é que o convoque e diga, oye, ou veis polo Carballiño ou que cada país. Efectivamente, ven polo Carballiño, fomos compañeros en Santiago, vivimos en un piso, de eso non vamos a falar, de eso non falamos. Tampouco tengo nada. Bueno, e agradecerlle, se me escoite Múnich, e se non, pois, alguén que yo diga, ao Felipe Serén ese texto excesivo, como todo nel, que me escribe. E como non, agradecerlle a Soledad Peralta que tuvera a paciencia de vir aquí bueno, ler este galego filipiano, carballinés, que tamén fixo. Entón, agradecerle tamén.